Hoxe vamos ir á sala de indumentaria, da roupa, de música, olería, tecido e cestería. Experimentando o museo con diferentes sentidos. Non sei se vos acordades o ano pasado. Sí. Todos os traxes que están nestas vitrinas son de finais do século XIX, principios do século XX. Esta mantela, en concreto, era da miña tataraboa. Que bonita, que bonita. Neste caso, o adorno son fíos cosidos e van facendo debuxos. De repente, vou vos ir pasando as zocas e dentro vai ir un escarpín, que é un calcetín gordo. É unha peza única. Normalmente de bidueiro, como acaba de decir. Roupa nova levo posta, feita para a romaría. Se me sacas a bailar, hai que dar todo o día. Vamos seguir avanzando un pouquiño e vámonos poñer arredor fontes, platos, cuncas, xerros, todo feito de barro de distintas cores. Chámanlle o xerro da trampa. Tes que saber onde está o truco para poder sorber o viño sin que se che caia polos buratos que vades sentir, que está cheo de buratos. Isto parece un colador. Aí está, moi ben. Sabedes para que sirve isto? E aí guardaban algo que non vos vou decir que o tedes que adiviñar, vadelo cheirar despois. Non vas a decir Ese sí que ten mel. Estamos na sala de tecido. Aquí está o liño pouco traballado. Estamos no tempo do liño tascado, estamos no tempo do liño tascar. Estamos no tempo do trouble, estamos no tempo do trouble, estamos no tempo do liño tascado, estamos no tempo do liño tascar. Aquí te sentas, sí. Aquí tes xa a tea feita. Xa. Tú o que tes que facer, unha vez que estás aquí sentado, é separar esos fíos con Pedais. os pedais que están Aquí aí está. debaixo. Sí. Sí, mira. Tatarara, tarara, tatara, tatarara, tarara, tatara. E isto tería un baile, seríamos moitas con paus e iríamos chocando os paus. Preguntedes, epa, fiador! Ten que darche nos dedos de diante e no dedo de atrás. Diante de atrás, diante de atrás.